unha frase dentro da economía colaborativa que di que o futuro non pode ser o que había antes. E a min gustame pensar que sí, que hai elementos de antes que teñen que ver co agora e que, sobre todo, formarán parte do futuro. Creo que hoxe xa se falou bastante de colaboración. E vamos a seguir falando de colaboración e vou poñer varios exemplos de produción colaborativa, cultura colaborativa e contornos colaborativos. Isto que vedes aquí é un tapón solidario, un deses tapóns que coleccionamos nas casas que imos guardando para despois depositar noutro caixón e que serve para que alguén se ocupe de recollelos e leválos a empresas de reciclaxe e o retorno económico da venta dese material que nos sirva para propostas ou iniciativas solidarias, para poder estudar unha enfermidade rara, para costear o tratamento dunha persoa que o necesite, etc. A alta reproducibilidade desta iniciativa para poder financiar este tipo de tratamentos fixo que as propias empresas de reciclaxe baixasen o prezo e se convertise xa nunha forma menos eficaz de poder costear estes tratamentos. Isto, que produciu unha crise dentro deste ámbito, foi a oportunidade que atoparon estes rapaces, que é un proxecto que se chama 3D Tops e que xurdiu no Hack Lab que hai en La Orotava, en Tenerife. O que fixeron foi innovar. A partir dos tapóns solidarios, eles deronlle unha volta e mediante un método de extrusión o que están xerando é filamento que despois se pode utilizar nunha industria emerxente como é a das impresoras 3D. Impresoras como esta, deseñada por MakerGal, aquí ao lado, en Padrón, e que con moitas outras, e tanto como impresoras, pois outro tipo de iniciativas de hardware libre, exhibíronse nunha feira que se celebrou o ano pasado en Compostela, que se chamou Compostela Mini Maker Fair. Nesta feira, precisamente, o que se fixo foi dar a coñecer o traballo dos makers, dar a coñecer o movimento maker. E como saiu tan ben, foi tan exitosa, viñemos arriba, e este ano ímola volver facer, pero xa non vai ser Compostela Mini Maker Fair, vai ser Galicia Maker Fair, primeiro fin de semana de outubro, quedades emprazados. Este outro vai ser un exemplo de cultura colaborativa. Unha cola do paro como esta serviu como oportunidade para que unhas compañeiras miñas en Pontevedra nun coworking chamado Arroelo creasen un proxecto experimental para darlle unha volta ás políticas activas, disque, de emprego. Viron a súa ineficacia e pensaron en que había que darlles ferramentas ás persoas para facerse visibles e realmente buscar emprego de outra maneira. Ese proxecto chamouse Colabora. Cando na área económica do Concello de Santiago quixeron facer algo así, algo que tivese que lle des unha volta ás políticas activas de emprego e puxesen o foco no colaborativo, dixen eu, e para que crear nada se xa está inventado? Se colaboramos con Pontevedra, traemos Colabora a Santiago e montámolo aquí. Este é o grupo que se atreveu a formar parte deste experimento piloto, mediante ferramentas como técnicas para traballar en equipo, intelixencia emocional, creatividade, coñecemento das redes sociais, etc., fóronse empoderando, fóronse coñecendo mellor a eles mesmos, sobre todo crearon alianzas, empezaron a traballar sobre proxectos e sobre retos. E crearon dous bastante significativos, un deles offline, foi un evento chamado Reinvente o Compostela, que se celebrou o 5 de abril no Café Airas Nunes, e outro foi a rodaxe dunha curta que se chama Soltando Lastre, e que vos recomendo ver, está en Vimeo, e é moi crítica precisamente coas políticas disque activas de emprego. Este mesmo grupo ten identidade e entidade propia, deronse en chamar
Movemento de Acción Social Colaborativa, e puxéronse un nome e fixéronse un logo que é este, e chámanse Xeración 15. Tamén vos invito a seguirlo nas redes. Vou falar de contornos colaborativos. Este é o espazo de coworking Hueco. Para quen non coñeza o que é un coworking, é un espazo onde profesionais traballan de maneira independente estando xuntas. Despois ven aquelo das sinerxias, bla, bla, bla. Isto é Hueco durante unha charla. Isto é Arroelo despois dun evento que se chama Global Service Jam. Este é o equipo xestor de Magma, que están en Ourense. E este é o espazo que nos acolle, o ecosistema que nos acolle os doutroxeiters, que así nos facemos chamar, en Santiago de Compostela. Algúns deles están hoxe aquí acompañándome. Todos nós, os coworkings, formamos parte dunha rede mundial. Aquí están no mapa os de Galicia, non vou nombrar, perdón, os de Vigo, porque hoxe en día son incontables. E ademais hai Hack Labs, Fab Labs, Make Spaces, Hack Spaces, etc. Digamos que o movimento maker do do it yourself pasou ao do it together. E diredes vos, perdón. E diredes vos, que ten isto que ver con economía colaborativa? Bueno, pois, produción colaborativa, contornos colaborativos, cultura colaborativa, consumo colaborativo, economía colaborativa, forma parte da sociedade colaborativa que entre todos estamos construindo. Cando estaba preparando esta charla, estábanse examinando de selectividade os nosos estudantes, e concretamente na Comunidade Autónoma de Madrid, os que se estaban examinando caeulles como comentario de texto un texto pertencente a este libro de Adela Cortina. Para que sirve realmente la ética? A min parece moi oportuno traelo xa hasta aquí. Esta autora propugna neste libro o seguinte, que a ética hoxe en día é rendible. No marco social, establecer relacións, establecer compromisos e cultivar a confianza vai facer un mundo máis económico, en dor evitable e tamén en diñeiro. Vou vos contar a miña experiencia de como cheguei á economía colaborativa, ou máis ben, como chegou ela a min, ou ambas, non sei como dicilo. Hai 3 anos tiven que reinventarme, que montar un proxecto persoal, e empecé a ler de maneira un pouco indiscriminada o que era tendencia, o que podía ser inspirador a nivel emprendemento, etc. etc. E unha man amiga puxome este libro na man. Os tecnólogos de por aquí diredes, vaya libro viejuno. Si, é bello. É de 1998 e traduciuse a español no 2005 aproximadamente. Este libro que pretendía daquela era explicar como Internet iba repercutir nas organizacións e no mercado, tal como o entendemos. E é un libro que inclúe un manifesto de 95 teses. Algúnas delas, seguro que as coñecedes, son algo así como o mercado son conversacións. E hoxe estamos conversando todos co hashtag TEDxGalicia. Esas conversacións teñen lugar entre persoas, non entre sectores demográficos. Pensade cantos fostes considerados nalgúna ocasión maiores de 45, menores de 25, mulleres, discapacitados. Estas conversacións prodúcense agora gracias a Internet e non se daban na época dos mass media. E estas conversacións permiten que hoxe en día podamos compartir coñecemento. Outra tese di que as empresas que non entenden isto das conversacións soan inhumanas, soan ocas. E outra desas teses, que non vou seguir nomeando, di que se non se está nestas conversacións, as empresas perden oportunidades e moitas veces perden ata a propia reputación. Por unha cuestión de serendipia, fundar
co mundo do coworking. Primeiramente atraeume do coworking a acepción de espazo alternativo e enseguida me atraeu a segunda acepción, ecosistema no que poder traballar xuntos. E quixen saber máis sobre o coworking e achegueime ao sitio onde falan, onde manteñen conversacións as persoas que se dedican ao coworking. E isto foi en Barcelona, en 2013, a Conferencia Española de Coworking, era a segunda que se celebraba, e eu fun ali cunha intención. Se o que hai ali me interesa, me gusta, eu abro un espacio de coworking. Se vexo que non, pois boto o proxecto a un caixón e olvídome. Levaba por título esta conferencia a sociedade colaborativa. E non só me gustou moito o que vin ali, non só me aconsellaron, me axudaron, vin mentes abertas que me puxeron un pouco no camiño, senón que trouxen canda min, ademais, pois un montón de conceptos novos que nunca antes vira. Consumo colaborativo, economía colaborativa, design thinking, movemento maker, ecosistema startup. É dicir, abriuse ante min un mundo fascinante de posibilidades. Así que volvín con todos estes estímulos e moitísima ilusión. Alguén me deu a ler La Malla, que vos recomendo se vos queredes meter neste tema, e Albert Cañigueral, autor do blog Consumo Colaborativo, ten tamén este outro libro que tamén vos recomendo se queredes metervos neste mundo. Pero que é a economía colaborativa? Pois para min pódese decir de varias maneiras, pero sí que é un intercambio persoal, persoa a persoa, desde logo, baseado na confianza e apoiándose na tecnoloxía. E hai 5 características que eu destaco. Unha delas é que optimiza os recursos, é dicir, o consumo non é posuir, o consumo é ter acceso aos bens e podelos utilizar. O outro é a confianza, como dixemos. A primeira revolución de Internet foron as redes sociais, a segunda, o intercambio de arquivos P2P, e a terceira estáse producindo offline. A tecnoloxía permítenos interconectarnos e é no mundo físico, no espazo físico, onde facemos esas transaccións. A outra característica sería o ánimo de lucro, e isto é un estigma que ten ás veces a economía colaborativa. A mí non me parece que o ánimo de lucro sexa un estigma. De feito, cando se monta un proxecto, preténdese que sexa sustentable. Pero sí que é verdade que abrangue un grandísimo campo, e un deles é o das empresas que cotizan en bolsa, e outros son os pequeniños proxectos que causan impacto social a nivel local e que non están capacitados para escalar a economía de mercado. A outra das características da economía colaborativa é que a súa regulación. Posiblemente moitos coñezades precisamente pola falta de regulación e polo que salen os titulares que é a economía colaborativa. Saen os titulares noticias sobre hai que regular. Bueno, é difícil regular, por qué? Pois porque hai que compartir, pódense compartir, alugar ou vender bens que son privativos. Entón, onde empeza e onde acaba a liberdade persoal? E o que, desde logo, é incontestable é que a economía colaborativa está producindo unha transformación social das nosas vidas. Quixen saber máis sobre economía colaborativa e fun ao Festival Wixer de Barcelona o ano pasado. E esta persoa, Álvaro Porro, traio aquí para decir quen é o autor deste mapa, pero, bueno, aquí vese mellor. Ten un valor auténtico, ainda que vos pareza cutre, é foto directa. Esta persoa o que fixo foi poñer este mapa para ver onde situamos a economía colaborativa dentro do que coñecemos hoxe no marco económico tal e como é. E o que dibuixou foi unha especie de franxa que parece a bandeira de Galicia de arriba a baixo, entonces con variables tales como maior concentración de poder financiero, menor concentración de poder financiero, maior compromiso ecosocial e menor compromiso ecosocial, estableceu esta diagonal e por aí se move a economía colaborativa. Desde os exemplos de arriba, o sea, é dicir, na parte superior da vosa esquerda, estarían as compañías tipo Uber, Airbnb, e aquí abaixo estarán todas esas outras que causan impacto a nivel social. Non ten que ver a economía colaborativa, porque vos dixen, ten ánimo de lucro, coa economía solidaria. E ás veces confundes o de colaborativo con isto, con solidario, e non ten que ver, pode selo,
pero non ten que necesariamente ser. Estes son os titulares que normalmente se lle ofrecen á economía colaborativa. Guerra entre o sector del taxi e a economía colaborativa, uberización da economía, isto que podedes ler por aquí, só falta que apareza, pois non sei, Pedro Piqueras para anunciar a fin do mundo. Aquí está, de feito. Onde se truncou esta historia que naceu sendo un cisne e agora parece un patito feo? Pois non sei onde se truncou, pero desde logo hai algunha necesidade de poñer o foco solamente nesta parte da regulación. Eu penso que a economía colaborativa veu para quedar e está sendo xa o suficientemente madura de producir as propias solucións dos retos que se lle presentan. E, de feito, xa non se fala soamente deso, xa se empeza a falar, a lingüística axuda moito, falase de capitalismo de plataforma e cooperativismo de plataforma. Ten dous matices distintos, non? Tamén hai solucións de outro tipo, é dicir, por exemplo, ante eBay acaba de sair Fermondo. Fermondo ten compromiso ecosocial. Ante plataformas de crowdfunding como Berkami ou Kickstarter, hai Goteo, que ten detrás unha fundación sen ánimo de lucro. En canto a Uber, que parecen los malos de la peli, saliu Juno, que garante que os condutores sexan os propios propietarios dos coches. A Uber tamén saiu competencia con Arcade City, que mediante a tecnoloxía blockchain garante que a transacción se produza persoa a persoa. Blockchain será a próxima revolución da banca e o que faga que dentro de non moito paguemos, en lugar de con PayPal, con Bitcoin, por exemplo. E temos que a Comisión Europea xa está empezando a regular, está empezando a decir que non hai que prohibir tanto, que hai que regular sector a sector porque nada ten que ver aloxamento con transporte, que hai que regular tendo en conta que non é o mismo dedicarse profesionalmente a unha plataforma que utilizala de maneira ocasional. Sobre todo, saben que teñen que garantir os dereitos dos consumidores, que se paguen os impostos de maneira equitativa e xusta, e teñen que garantir tamén que os dereitos dos traballadores estean contemplados. Para min, o futuro, como pon aí, é colaboración. Moitísimas grazas.